Comunicación telefónica ao delegado, tamén capitán do Clube de Chave a Aldea. José Francisco Don, Gancho, ¿qué tal? Buenas tardes. Hola, ¿qué hay? Buenas tardes, Óscar. ¿Qué tal? Nada, Bueno, por aquí estamos. sorprendente, non? Esa primeira derrota, ou polo menos Sí, inesperada para vos. sí, efectivamente. Sabíamos que era un partido complicado, pero se complicou demasiado, demasiado. Non contábamos que, bueno, perder o partido, por supuesto, e de que respetando o rival, porque son un equipo que este ano está moi reforzado. Ten aí o Máximo Chaveiro, que é o señor Maneiro, e ten a varios fichajes que fixeron que de alguma maneira conseguiron un nivel bastante alto. E bueno, no partido fomos moi competidos hasta a última tirada. Na última tirada nos sacaron unhas chaves e ganaron por 3 chaves, sí. Ben ganado. Tuvemos algunha baixa nós, pero bueno, eso non éramos 6 para tirar, sin problema. O que pasa que, bueno, de alguna maneira, pues, tamén nos perjudicou algo ese tema. Uh-huh. Bueno, dicía eu antes que agora mesmo a Aldea queda fora dos postos de ascenso, pero esperamos que eso cambie nas vindeiras semanas porque a Aldea xa descansou e os rivais teñen que facelo aínda. Sí, efectivamente, teñen que descansar 2 partidos, porque realmente eles perderon dos partidos cada un, nós perdimos un. Entonces se igualará. Depois tamén temos outra baza importante, que en caso de empate a puntos, temos mellor golaveraxe de chaves. Eso tamén é importante. A hora de estar igualados, é outro punto a noso favor. Por lo tanto, esta derrota esperemos que pueda quedar únicamente en una anécdota. Bueno, un punto de atención que temos que considerar. Non hai enemigo pequeno bueno, nos contábamos de sacar o partido adiante, pero sabíamos da categoría do rival, non as tiñamos todas con nós. Eso sumado a alguna posible baixa que tuvemos, pois todo nos perjudicou. Entonces, nada, estamos con un toque de atención, temos que ir con máis ganas, bueno, xa o próximo partido que xogamos en Morroa, ir a ganar e recuperar puntos. Ás veces tamén está ben un partido así para que a xente non se relaxe demasiado. Efectivamente, ese é un toque a ter en conta de que non hai enemigo pequeno e nós temos aí 2 ou 3 rivales, temos o Xismo, que ten un bo equipo, e que este ano están un pouco por debaixo das súas posibilidades, e Meixigo e sobre todo o Pazo, que tamén está moi reforzado e ten un moi bon equipo. Porque o Pazo, fíjese, o Pazo este ano ten 4 caras novas, e bueno, eso lles dou moito máis equipo, están moi fortes. Bueno, é un equipo a ter en conta. Está claro que este ano, como sempre estamos a comentar, hai 2 prazas de ascenso, pero como mínimo 3 candidatos, non, a conseguilas. Sí. Ahora somos 3. Está aí o Xismo tamén, pero que se pode recuperar aínda. Pero bueno, os 3, tanto o Pazo como o Meixigo como nós, estamos aí. Calquera pode ganar a Liga. Está claro, como dicíamos ao principio, a pequena vantaxe que ten a Aldea é que xa non terá que descansar, tanto o Meixigo como o Pazo sí que teñen que facelo. Teñen que descansar, exactamente. E nós temos 2 partidos menos, eso tamén suma. Eso tamén suma. Por lo tanto, esperamos que sexa a Aldea un dos candidatos, un dos equipos que o ano que ven xogue en segunda división entre Meixigo e o Pazo, pois a verdade é que non sei por quen apostar agora mesmo. Está dudosa o tema, Eso hai que estar pendiente dos resultados, eso, calquera de nós, é dicir, nós pensamos en que podemos ascender ese ano, pero eles están aí. Entonces hai que contar con eles. Nós temos que seguir sumando eso, nos queda unha salida difícil que vai a ser en Meixigo. Bueno, aí depende moito de nós.
O fundamental eso, que Aldea depende, podemos decir, prácticamente de sí mesmo, gañando os partidos que ten por diante, metería xa o ascenso na súa man. Exactamente. Pero temos que ganar. Hai que xogar, exactamente. Hai que xogar. Pois, Gancho, moitísimas gracias, como sempre, por atendernos e moita sorte nos seguintes partidos. Vale, moitas gracias, Óscar. Un saúdo. Calquer cousa aquí estamos, vale? Pois falamos máis adiante. Venga, gracias. Venga, un saludo. Hasta logo. Adiós.